na zona de Muros esto chama de Buceta. Perdón, esto chama de Buceta, sí, ele chama de Canoa. Están de acordo comigo que ten bastante diferencia en formas en proa e popa con que estábamos en Tarín. Se han contado? A Buceta. A Buceta de Noia, que a Canoa que están construindo bastante, sí que la vega moi ben. E isto puxen a propósito, que estes puxeron a bandera republicana do revés e es preguntaron se era bandera gay. Non está de verdad. Bueno, era, tamén, bueno, te la ponen, porque é unha cousa que os puristas los ponen de los nervios. Non veo da bandera. Non, de verdad, o sea, non está de verdad. Isto é unha declaración en Ferrol, e este, isto, o nome que tiene este barco é o Jaleón con J, como ten que ser. E, bueno, entón, a bandeira republicana, como debe de ser, chegaron a terra, mire, esa bandeira que é, a bandeira que... Bueno, les expoño isto para que se fixe no aparello bélico que ten, non? Porque unha mistura que tiñe, ten un foque, unha vela de martelo, unha vela de camerexe. Entón, os puristas, isto non pode ser, pois está aquí no norte de Galicia, andas a mistura de aparellos, etc. Sí, señor, como se fixo sempre. Como se fixo sempre. Quero dicir, que eu ten, non sei se conhecerán, espero que sí, é un pintor da Ría de Ferrol, Bello Piñeiro, pois don Felipe Bello Piñeiro pintaba moitas mariñas. E entón, Bello Piñeiro pinta a mesma lancha, que andaba na pasaxe, con vela latina. Pero xente co armador, que o conocín, o señor Lorenzo, cambiou, porque era moito máis cómodo levar vela a cangrexa. Pois, en fin, onde fixo igual. E innovar, innovar, claro. E aquí tenían a fronteira do remo. Miren, estes son os remos que vostedes seguramente conhecerán, porque son os propios de Ferrol. Os propios de Ferrol. Este é o remo que corresponde a esta zona. Ai, resulta que, de repente nos demos de conta, Cariño, Cedeira, Cedeira, Cariño, que varía, non? Esta a fronteira. De aí para arriba, estes son os remos. Este é o remo cantáfico, que asociará seguramente con remos de Traíra. Fíxense que diferencia hai na pala, no guión, no equilibrio de donde ten o peso comparado. E agora pasamos ás velas. Cando estaba falando aquí de vela latina, vela de martelo, vela o tercio, vela cangrexa e isto. Esta que pongo abaixo, ao lado ali, vela Marconi, que se conoce, que verán habitualmente como vela de balada, pero vamos, os snares e demais, Porque verá aí. E isto é habitual. As velas máis tradicionais son estas, aquí, aquí que quede claro, sobre todo aquelas tres que teñen arriba, aquelas que teñen arriba, as dúas sobre todo arriba, a vela o tercio é moito máis frecuente no sur de Galicia que no norte. E claro, é de camiño de embarcacións que foron desaparecendo. Bueno, este bote de pau, pero non encontrei este que digo que acaban de reconstruir. Aquí ven un bote de media construcción, un exemplo, bote de 1930, que le cambiou a María Jesús a propietaria, le cambiou a pared. Cando foi a parroche este ano, a xente de Bosque por ali, foi unha milésima vez que se montaba ese barco. Outra vez, non? Puxe de vela cangrexa. Aquí ven outras reconstruccións felices que hai en Galicia, que é o Ría de Ferrol, que era un antigo trincado de transporte, e o que fixo César Bedoya, que é o propietario, meterlle o aparello que tuvera, porque navegaba con dous foques e con vela cangrexa, e xicamente ten un motor claro. Aquí ten os patexeiros de Sada, que atoparon arrumbado un patexeiro, sabe o que é o patexo, non? Non? Patexo, patudo, como quero chamar este cangrexo que nada. Que se usaba moito para bobo. Collíase, eu recordo, no Muñero Seixo, un día que chegaban os barcos patexeiros, que os homens que iban arrancados hasta aquí, e tiñan isto en carne viva, a conta do ácido do cangrexo. Botaban en terra, tocaban unha caricola, e baixaban a xente en carros a comprar por carros, o patexo para bobo. Claro, desapareceu, un oficio que desapareceu. Os barcos iban desaparecendo, entón un grupo de xente de Sada conseguiron atopar un o Balbina, moi escarallados, levaron a terra, o restauraron, e ver, lamento, bueno, se ve, non? O restauraron e está navegando, e agora están restaurando unha buceta, que están restaurando en Santa Cruz, que o concello de Orellos, o concello de un galpón, está restaurando. E isto é o que chama. Miren, isto costume moito saber onde era xa. Entón, son unha botadura, e despois da botadura, miren, a facenda do carpinteiro. Porque fixo nada menos que eso, que moito máis.
les vai de sorprender donde se fixo isto. En Perves. Na praia de Perves. Según chega a praia de Perves, hai unha illa pequeninha, e aí, ali ao fondo, queda o rastro da carpintería deste señor. Isto xa mira. Ora, xa unha iglesia de constructores que se atreven a facer barcos deste tamaño. Isto, a carpintería de Ribeira Antigua, existe. Na Seaña de Guaña, porque é da familia Casqueiro. E que actualmente un obradoiro e carpintería de Ribeira solicitado polo Concello de Guaña. Aquí ten unha lancha de pasaxe, de bello pintado por Bello Piñeiro, que a bandera aquí. Aí a teñen, aquí. Agora, vale. Cada tiña a vela latina, e aquí teñen que antes meter un vela que xa unha transformación. E aí teñen un antigo pasteleiro de Ribeira, que eu ainda coñecín as ruínas. E aparte disso, supoño que están de acordo comigo que Bello Piñeiro era un gran pintor. Se acabou esta parte, agora concluí. Hai barcos que xa é posible recuperar. Eu atopei algunha foto dos bois da Molina, que non me digan que o nome xa non é curioso. Bois da Molina. Isto que era? Pois eran lanchas de 10-15 metros que desapareceron en 1980, 1970, con moita manga, de pouco moi pechada, que era para carretar a areia. Chegaban ás praias, paraban na praia, con areia baixa, quedaban de lado, con paz, cargaban con areia, viña a areia arriba, ou a embarcación viñase de pé, e a vela que iban areia para xoas. Por que chegaban bois da Molina? Bueno, pois a min chegaron a decir, seguramente é verdad, porque os homens descargaban a lancha por un tablón pequeno de terra, en sacos, levaban aquí unha molida. Recordarán que antes, para levar as sellas e demais, levaban aquí un molido ou unha molida, non? Entón levaban aquí. Claro, dicen unha molida. E por que chamaban bois? Porque traballaban como bois, os pobres. Pero mira, que chamaban bois da molida non era ao tripulante, ao barco. Outra que desapareceu foi o que no nome é moi bonito, lancha das barcadas. Isto que é? As que levantaban pedra. E que tiñan un chigre a bordo para descargar as pedras. Na Mariña era un traiñón, que hai fotos, e que está Fra, ten feito un que está no Museo da Marín de Mar, que é en San Cipriano, que ten 4 metros de eslora, e que é facer outro grande. O barlote que había en Ribadeo, que só hai fotos dele. O farucho de Bugardos, que só quedan as memorias. O último de San Patrón San Mostín. E, desgraciadamente, tamén, e perdónen que o diga por cuestión sentimental, que dediquei moito tempo de investigación a iso, as lanchas de pasaxe tradicionais que había nas rías galegas non queda ninguna. Foron todos o desguazo. Non queda absolutamente ninguna. Ben, e para acabar. Miren, supoño que ningún de nós ten dúbida ninguna do valor etnográfico, tecnolóxico, o de lecer do patrimonio marítimo material. O mar, as carpinterías de Ribeira, as embarcacións, etc. Pero isto non vale de nada se non ten rentabilidade. Non falo só de rentabilidade intelectual, falo de rentabilidade económica. Eu, seguro que coñecen o modelo bretón. Bretaña dedica as embarcacións tradicionais moitísimo esforzo e obtén rentabilidade nos encontros de embarcacións de Brest ou de Boca Nené. Encontros que facemos aquí. Os encontros que fixemos aí atrás en Ferrol foron espectaculares e tuvo unha gran rendabilidade económica. Lleno de embarcacións das Azores, de Cataluña, de Pasai, de Pasai de Onivane, de Irlanda, de Bretaña, etc. Foi curioso porque cadrou co cambio de corporación en Ferrol. E estamos orgullosísimos ambos, a do PP e a do PSOE de BNG. Orgullosísimos estamos, pois foron ese caso. Pero claro, eu viaxo todo o que poido, estou xubilado máis, e este verán fixemos unha viaxe que volvimos con unha empexa sana, normalmente, porque recorrer un pobo de Holanda chamado Spakenbrug, e ver que ali está cheño de embarcacións, e de repente miras para ali e ves unha fotografía de hai 100 anos, e igual, e así de turistas. Ver, e les digo outra cosa, con todo respecto a xente que lle gusta navegar en veleiros modernos, Falmouth, en Inglaterra, onde é un museo marítimo magnífico, o asombro do miña moira mesa foi ver que estaban ali, un frío que te cagabas, por certo, foi en setembro,
había unha pila de nenos pequenos que estaban aprendendo a velear non como aquí en Optimis, sino en réplicas pequenitas de narracións tradicionales. Entendera? De fibra. Non de madeira, de fibra. Estaba chegando que, bueno, un frío enorme, caía a noite, iban chegando a terra, chegaban nadando a terra, ademais, que impresionante, e estaba aprendendo a navegar en pequenos modelos de buques clásicos das costas inglesas. Visitamos unha serie de museos vivos e cheos de xente. En fin, que percibimos unha valoración do propio, que en Galicia íamos camiño de conseguir, pero non só por obra de particulares ou de asociacións como as que estamos na Federación Galega para a Cultura Marítima e Fluvial, sino institucionalmente a conta do Museo Mar de Galicia en Vigo, ou os museos que a delegación que ten montado o Museo do Pobo Galego do Mar en Rianxo actualmente, un museo privado curiosísimo en Corcubión, o Museo que esveño de Félix San Cibrao, o Museo Privado Masol Boel, o Proxecto Dorne, a Galcari, que é a Asociación Galega de Carpintería, de Carpinterías de Ribeira, que é un traballo interesantísimo, moi potente, non? Os encontros que lles decía Vía Noaes e tantos outros encontros locais como que lles decía a Parrochella de Ferrol, a Volta a Illa da Rousa, non? E depois supoño que coñecerán casos como a Asociación Calde de Lira, no Concello de Carnota, no Pindo exactamente igual, en Bouzas de Vigo teñen un pantalán de embarcacións tradicionais onde hai cola de excursións de inserso para o bautismo de mar. Moitos curiosos. E dese xeito, se foise creando unha rede, fóramos creando unha rede moi importante, potenciando inteligentemente o patrimonio marítimo dando a rentabilidade, porque se te paga. E entón permite manter esa cosa. Pero lamentablemente, perdona que me poña tan duro e acabo, lamentablemente, a actitude das administracións, na imensa maioría das administracións, hai excepcións, cara ao patrimonio marítimo non é positivo. Si raramente, claro, o que non se propio, agora menos. E incluso están incumplindo as leis. Amolles moito cando se lles di, pero mire, tanto a Constitución Española como o Estatuto de Galiza, como a Lei de Patrimonio Cultural de Galiza, di que obriga, fundamental, das institucións a defensa e mantenimiento do patrimonio. Non o fan. Co atrevemento que é propio da ignorancia, a usaría propio da ignorancia, optaron polo xigantismo, Cidade da Cultura e polo cemento. Se mirar outros modelos moito máis respetuosos co medio e que están construídos a escala humana. A maioría das administracións públicas, desgraciadamente, a meu entender, e unha opinión que declaro, non de un experto en patrimonio marítimo, sino un ciudadano, pero que se basea nos estudios que levo feitos, a maioría me da intención, a impresión a mí, que a maioría da lo que fan é vai en prejuicio do patrimonio marítimo, porque evidente publicidades engañosas.